Bo día, moitas gracias por acompañarnos nesta xornada sobre dano cerebral, na que imos estudar a historia da abordaxe da nosa discapacidade e familiarizarnos ca evolución do modelo de atención cara a un enfoque de dereitos. Grazas por ir desentando por este pequeno madrugón que seguro que vai pegar a pena. Eu son Carla Miranda, son responsable de proxectos de dano cerebral Galicia e hoxe vou a ser a que vos acompañe durante toda a xornada introducindo cada mesa. Imos comenzar tentando ser estrictas cos tempos, ca apertura institucional, e para iso acompáñanos o noso presidente de Dano Cerebral Galicia, Luciano Fernández Pintor, e a subdirectora xeral de Integración Asistencial e Innovación da Dirección Xeral de Asistencia Sanitaria da Consellería de Sanidade, Alicia Piñeiro Redondo. Con elas quedades. Benvidas e bo día. Moi bo día a todos e a todas, benvidos a esta mañá de outono de Compostela, que xa iba sendo tempo de que chegara o tempo de outono, o tempo de un agosto e o tempo das castañas. Estimada subdirectora xeral, diputada, querida Inma, compañeiros, compañeiras do movemento asociativo, público en xeral, relatores, relatoras, moitas gracias por acompañarnos hoxe, estar aquí con nós nesta xornada que organiza Dano Cerebral Galicia. Abrimos unha xornada sobre o dano cerebral que eu penso que é distinta das anteriores, ou que vai ser diferente, porque estou convencido de que vai marcar un antes e un despois. Perdoade por... Atopamos nunha época de cambio. As nosas asociacións, todo o tecido da discapacidade e mesmo o conxunto da sociedade. Estamos a cambiar a maneira que temos de ver como é o dano cerebral, como é o dano cerebral adquirido, e de convivir coas persoas con discapacidade ou en situación de dependencia. Grazas, entre outros avances, á Convención sobre os Dereitos das Persoas con Discapacidade de Nacións Unidas, ábrese paso un enfoque de dereitos centrado na persoa e que busca a accesibilidade universal, entendendo as barreiras como un problema social, non individual. É un problema da sociedade, non un problema da persoa con dano cerebral adquirido. Dano cerebral adquirido, Dano Cerebral Galicia formou parte dun conglomerado de entidades que desenvolveu o proxecto Rumbo de autonomía persoal. Esta foi unha iniciativa desenvolvida entre o ano 2022 e 2024 que puxo en marcha a modo de proxecto piloto unha chea de ideas cun enfoque de desinstitucionalización, inclusión social e autodeterminación. Verémolas nalgúnas das mesas que nos agardan. Ademais, culminouse a elaboración do proceso asistencial integrado do dano cerebral, que supón un avance de cara a garantir a continuidade asistencial a que o noso colectivo ten dereito e que agardamos que pronto se poña en marcha co apoio da Administración Pública, en particular da Consellería de Sanidade e da Consellería de Política Social e Igualdade, ambas con representación hoxe aquí. Por último, este ano finalizou o proceso de dotación dunha marca común do movemento asociativo do dano cerebral, que reforza a nosa identidade colectiva, a cohesión e, ademais, facilita a identificación da discapacidade. Hoxe estamos na primeira xornada que asinamos como Dano Cerebral Galicia, o que nos enche de satisfacción. Xunto coas últimas reformas legais, como a do artigo 49 da Constitución ou a entrada en vigor da Lei 821,
son todos síntomas dun cambio, dunha evolución que nos fai avanzar en consolidar dereitos das persoas con dano cerebral adquirido e da discapacidade en xeral. Teño grandes expectativas depositadas nesta xornada na que asistiremos á construcción dun relato, dunha historia que é tamén a das nosas asociacións e da nosa federación, Dano Cerebral Galicia. Agardo que sexa fructífera para todas e todos os que estamos aquí. Fructífera e tamén alegre, pois o enfoque de dereitos tamén estará presente nun dos momentos máis especiais da mañá, a entrega do noso galardón anual, que tamén se incorpora a nova marca para se chamar Premio Dano Cerebral Galicia Miguel Blanco. Quero saludar a Francisco Nieto, que logo recollerá esta fermosa figura elaborada en alento e enviar tamén unha aperta á familia de Miguel, que, como sempre, está aquí connosco incondicionalmente. Sen máis, reiterar o agradecemento pola vosa presenza, a benvida, e deixevos con Alicia Piñeiro, su directora xeral de Integración Asistencial e Innovación da Dirección Xeral da Asistencia Sanitaria da Consellería de Sanidade. Gracias, Luciano. Bos días a todos. En primeiro lugar, querría aproveitar para agradecer a oportunidade de participar hoxe convosco na apertura desta xornada e poñer en valor o labor de Dano Cerebral Galicia e de todas as súas entidades asociadas, así como a colaboración e a participación que nos últimos anos ven tendo coa Consellería de Sanidade e o Servizo Galego de Saúde en todas as actividades que estamos a desenvolver no eido de atención do dano cerebral. Como xa sabedes, o dano cerebral adquirido é unha das principais causas de discapacidade na nosa comunidade autónoma e a principal causa da discapacidade na idade adulta, cun importante impacto na vida da persoa afectada, así como na da súa familia e na súa contorna máis próxima. Pero, ademais, a súa atención é unha atención especialmente complexa, cun requerimento de multidisciplinaridade e coordinación importante. É por isto que a Xunta de Galicia ven desenvolvendo xa nos últimos anos accións encamiñadas a garantir unha atención adecuada, equitativa e coordinada ao dano cerebral, comenzando xa hai anos cos procesos asistenciais integrados do ictus e avanzando máis alá. Gustaríame destacar especialmente o proceso asistencial integrado de dano cerebral adquirido, que xa fixo mención Luciano, que se presentou, eu penso que hai un ano ou algo menos, e que neste momento xa se está a implantar nas distintas áreas sanitarias. A implantación é un proceso complexo, necesita facer difusión, necesita coordinar os equipos asistenciais, pero xa estamos en elo. Mediante este documento, por si non o coñecedes, o que se busca é coordinar a todas as especialidades asistenciais involucradas e ofrecer aos pacientes un itinerario claro e estructurado no seu proceso de recuperación. Para elo, establece plans individualizados de atención de cada un dos profesionais implicados, así como un plan global que o profesional responsable da persoa afectada debe ir revisando, garantindo un seguimento constante e adaptado á evolución de cada caso. Estamos especialmente orgullosos, ademais, do modelo de traballo empregado para a elaboración deste PAI, no que a incorporación da perspectiva das persoas afectadas e as súas familias foi esencial para establecer melloras nos circuitos asistenciais e chegar a un documento que é pioneiro neste momento no Estado. Comentáballe a Luciano ao comenzar que eu non estaba na subdirección nese momento, pero cando revisei o traballo que se fixo, realmente sentín envidia sana de non poder ter participado, porque foi un traballo cunha metodoloxía de Patient Journey, onde penso que distintos relatores que están hoxe aquí presentes estiveron involucrados, e de novo teño que agradecer a Dano Cerebral Galicia a súa colaboración para poder desenvolver este proxecto de xeito exitoso. Ao longo desta mañán, a voz dos distintos relatores faránnos partícipes da historia da atención do dano cerebral adquirido. E máis adiante camiñarase para coñecer novas iniciativas e novas propostas para avanzar nos modelos de atención. Pois neste eido das novas iniciativas tamén estamos a traballar neste momento dentro do Servizo Galego de Saúde, posto que estamos a desenvolver
como consecuencia das achegas realizadas no desenvolvemento deste PAI, mecanismos de automatización para a identificación de pacientes de DCA, que penso que era pois, unha reclamación que xa se viña recollendo dende hai tempo. E isto é parte dunha estrategia que nos permita garantir a continuidade asistencial máis aló da alta hospitalaria, permitindo mellorar o seguimento na fase crónica e avanzando ademais para a incorporación de novos xeitos de atención, por exemplo, o teleseguimento. Todo isto co obxectivo de acadar un modelo asistencial de excelencia, orientado a lograr a máxima autonomía funcional, participación social e calidade de vida dos pacientes. E para estas novas iniciativas, agardamos poder seguir contando coa vosa colaboración e o traballo conxunto que é imprescindible para nós. Agardo que a xornada de hoxe sexa fructífera e nos permita avanzar cara ao futuro modelo de atención no dano cerebral adquirido. Moitas grazas.